Dedicámonos un pouquiño ao tema cárnico, tanto de ternera, de porco, despois tamén algo de caprino ou ovino. Facemos embutidos, o noso fuerte a ternera principalmente. Neste momento eu penso que ten unha gran demanda, sobre todo que porcino sería quizás unha das cousas que máis demanda tería neste momento o mercado, porque posiblemente hai unha escasa produción de porcino en ecolóxico. Pois nos posiblemente levaremos asistindo a feiras uns 10 anos posiblemente. As feiras é algo moi importante na cual daste a conocer e te coñece. Digamos que é unha apertura un pouco hacia o exterior. Hombre, pois vimos aí unha necesidade de que había un porcentaxe de xente buscando unha calidad disposta a pagala, pero que a veces non se encontra. O sea que, digamos, é un oco que estaba un pouco baleiro. Entonces, digamos que é unha oportunidade máis, pensando un pouco xa no rural, en quedar un pouco na zona, aumentar esa produción e realzar a calidad dos produtos. Se empezamos vendo desde a base, desde o rural, é unha forma de fixar población, despois a alimentación é saúde, que eu creo que hoxe en día é unha das cousas importantes que buscamos ou que nos axuda. A población necesita xa comer máis natural, porque estamos indo a produtos xa prefabricados, digamos que parece que todo vale, con tal de encher a barriga parece que é suficiente, pero deberíamos de ir un pouco máis á calidad da alimentación. Eu diría que se levásemos un cristal que vísemos o que metemos ao estómago, a veces sentiríamos avergonzados do que lle metemos. Entonces eu creo que o mellor non é solamente a economía da alimentación sería superior á apariencia personal. Sería mellor reflexar a calidad que levamos por dentro que a apariencia exterior. Eu creo que irían moi unidos. Fomentar o turismo ca alimentación eu creo que sería, bueno, está sendo en Galicia, pero bueno, se fose unha alimentación en ecolóxico, onde sean produtos producidos na zona, eso sería unha unión moi importante. Seguro que sí, seguro que hai moito camiño por andar, pero bueno, creo que vamos en boa dirección. De feito, Craega está facendo moita promoción, estamos asistindo a moitas feiras, iso é digamos, atraer xente, turistas exteriores, que nos é unha baza moi importante. De feito, falando por aí por fora, cando vas a feiras, o primeiro que che din que a alimentación, a hora de comer, de ir a un restaurante, de ir por aí, a alimentación valórase moitísimo no exterior, a que temos en Galicia.